Hai moitos motivos para visitar Betanzos e, sen dúbida, un deles é probar a súa afamada tortilla. 14 locais aspiran a elaborar a máis saborosa na Semana da Tortilla cos mellores produtos de proximidade e unha receita sinxela que xa lles adiantamos, non se enfade ninguén, non admite cebola. Un grupo de estudantes italianos comparte a súa primeira tortilla betanceira. Na mesa contigua tamén se estrea na experiencia unha parella de Salamanca que está en Galicia de escapadela. Está como crujiente por dentro, pero luego muy sueltita, muy fluida y no sé, muy buen sabor. Está muy rica, me gusta, y la probé también en Santiago de Compostela y Coruña, pero aquí es mejor. Saímos da Vinoteca Versalles para chegarnos ao Casanova. Ás portas do restaurante dá boa conta dunha tortilla un grupo de amigos entregado a unha misión, catar as tortillas dos 14 locais que se presentan ao concurso este ano. Pois é un pouquiño, pois eso, que estás acostumbrado cada un que di a tortilla de miña nai é a mellor, non? Pois esta, pois pode ser que sea mellor que a de miña nai. Non está cruda, que a xente sempre ten esa idea de que é unha tortilla que está pouco feita, pero non é unha tortilla que se desparrama, ni moito menos. Esa é precisamente unha das características da tortilla de Betanzos, que o ovo quede solto non é do gusto de todos. Dime, no, é que me dá non sei que a vista, eu sempre digo, pois cerra un ratiño os ollos e proba, porque é un gustazo, é como se cando, eu sempre lles digo que é como cando mollas un ovo frito, a xente pensa que o ovo está crudo, non está crudo, está cociñado. Nos fogóns do Casanova elabora as tortillas vanesas sempre con produto de proximidade e de calidade. A materia prima importa tanto como a man da cociñeira. Non hai segredo, sabes, dalle a volta rápido, as pataquiñas ben fritas, ben quentiñas a sartén para que no momento xa cuase rápido, nada máis. Nada máis que ovos, patacas, aceite e sal. En Betanzos, o eterno debate non existe. Non hai debate. A cebola normalmente a xente lle botaba para darlle jugosidade e a nosa jugosidade a dá o ovo, tal e como está feita. Os comensais poden votar pola mellor tortilla durante toda a semana. Coñeceremos a gañadora o próximo domingo.